Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía dos xornalistas Pepe Castro, Chelo Laje e Javier Carnota, con media hora de programa que empezamos falando da corrupción, dos moitos casos cos que almorzamos todos os días, o última operación púnica, a Operación Z en Galicia, pero dende días anteriores moitos outros, as tarxetas opacas de Caja Madrid, os negocios da familia Puyol, os papéis de Bárcenas xa máis antigos no tempo, os seres de Andalucía, en fin, casos hai a moreas. Temos que falar da resposta que se lle está a dar dende a clase política. Dicía hoxe María Dolores de Cospedal que a resposta do PP está sendo contundente e que non ve no horizonte cambios na estrutura interna do partido. Estamos vendo imaxes indignantes e desoladoras, non? Como alcaldes levando caixas de documentación que son pillados infraganti pola Garda Civil, imaxes tremendas, non? Alcaldes que dimiten, outros que se resisten a dimitir malias presións, e todo isto tamén é un caldo de cultivo para que pase o que pase, non? Que esteamos todos pendentes de coñecer ese barómetro de outono do CIS, que seguramente vai situar a Podemos como primeira forza en intención de voto, non? Xa o sinalaba así nun quisa que vimos esta fin de semana no xornal El País. É dicir que, estamos como estamos por algo, non? E se queixan os partidos, pero de algo que eles mesmos alentaron, non? Por a súa falta de resposta. Como vedes todo o que está a pasar? A ver, Pepe Castro, que xa resopla, non? A verdade é que non sei por onde empezamos. Por onde empezar, non é tan complexo, pero vamos a decir que o mes de outubro, no outono, foi un mes negro, non houve prácticamente ningún día sin un caso de corrupción, e culminou coa operación púnica esta de Madrid, escandalosa operación de Madrid. E chegou a un nivel tal que saturou a xente. A xente perdeu a paciencia. Pero perdeu a paciencia completamente, como a moza enquisa que publicaba onte o diario El País, de Metroscopia, donde realmente o PSOE e o PP, sobre todo o PP, quedan relegados a un segundo e terceiro posto dentro das preferencias de xente. Ben é certo que esa enquisa reflexa non que a xente vaya a votar maioritariamente a Podemos, despois se acaso falamos deso, non? Desde o meu punto de vista, senón que reflexa a indignación e o cabreo da xente. Chegoulles a hora. En canto que decía Susana de se están facendo todo o que poden, eu creo que non. A señora de Cospedal dixo hoxe que o PP estaba facendo todo o que podía. Nos desayunos da UN esta mañán, un alto cargo, unha señora alto cargo do PSOE, non recordo agora quen era, dixo que tamén o PSOE xa fixera todo o que tiña que facer e que o problema era do Partido Popular. Ningún dos dous non se enteran de nada, non saben que está a ocurrir na sociedade, non saben que estamos nun cambio de época, non nunha época de cambio. Cambios houbos toda a vida, porque, xo decía Heráclito, o griego Heráclito, non? Que a agua que pasaba ahora por aquí non volvía a pasar, todo fluye, panta rei, que era a frase del, non? Pero agora non estamos vivindo cambio, estamos nun cambio total de época. A crisis vai no volver todo patas arriba, e o que non se entere desto está perdido, non ten nada que facer, e os partidos políticos non teñen nada que facer se non toman medidas e non gobernan para o povo. Non cun despotismo ilustrado como estaba gobernando o PP e o PSOE no seu día, todo para el pueblo, pero sin el pueblo, senón que teñen que baixar a area, pisar a rúa, ver que é o que ocorre e ver que a xente está pasando 1001 calamidades por mor da crisis e por encima plantanlle nos fuciños todos estes casos de corrupción que son indignantes. Pareces de Podemos, Pepe, hoxe, Ninguén devolve nada. Non son de Podemos. Pero despois direiche que Podemos estalle facendo un gran favor ao país se estes señores do PP e do PSOE e de outros partidos tomaran nota. Pero tristemente teño a impresión de que non toman nota. Entonces,
É posible que veña Podemos, o cual sería unha calamidade total para o país. Claro, porque unha cousa, o discurso pode ser efectivo, claro. Outra cousa é logo gobernar, non? O día despois das eleccións, que pasa, non? Como fago todo isto? Pero son eles os que están defenestrando o sistema. E eles son os únicos culpables. Nós tamén temos culpa, O povo tamén ten culpa, entre outras razóns porque os votou. Pero, fundamentalmente, a culpa teñen a eles que non dan un paso adiante. O PP e o PSOE tiveron maiorías absolutas para cambiar radicalmente este país. Dicía outro día Mariano Rajoy pedindo perdón á xente que o Estado de Dereito funciona. Oiga, funciona pero daquela maneira. A Facenda Pública, que é do Estado de Dereito, ten un 23 ou un 24% ou un 25% de economía sumerxida. E a Xustiza, que é o terceiro pilar do Estado de Dereito, resulta que ten o caso Gürtel que leva 6 anos empantanado, e a Pokémon, e o CERE, e así outros casos. Isto non é funcionamento dunha xusticia dun Estado moderno. A ver, Chelo. No, os partidos, desde logo, o que teñen que empezar a deixar de votarse ti máis ou menos, é dicir, o sea, aquí teñen casos de corrupción absolutamente todos, é dicir, non só o PP ou o PSOE, sino Esquerda Unida, os sindicatos, aquí hai corrupción por todas partes. Entón, o tema é que se tomen as medidas que se tomen con pacto ou sin pacto entre os grandes partidos, é que esas medidas sean capaces de convencer a sociedade de que se vai a facer algo diferente. É dicir, a sociedade está queimada nestos momentos, queimada, bueno, pois porque estamos nunha etapa de crisis tremenda, entón todo isto, o sea, parece todavía moitísimo peor. Indigna máis. Indigna moito máis, é dicir, porque bueno, pode haber situacións que sean xudicialmente delictivas e outras menos, pero dende logo son inmorales nestos momentos, non? Entón eu penso que o que teñen polo menos é que buscar as medidas que se adopten, o que teñen é que convencer a ciudadanía de que vai a levar a algo isto. Ti dis compacto ou sin pacto, mellor compacto? Eu penso que mellor compacto, pero bueno, non sei se eso vai a ser posible, non? Javier. Bueno, compacto, sin pacto a min ou compacto? Gustaríame reflexionar un poquinho sobre todo isto, non? Porque o importante é que co que vamos coñecendo, xa tínhamos medio olvidado, porque empezaron a aparecer casos que parecían particulares ou de tramas que parecían máis domésticas, non? Que non eran así tan generalizadas, pero estes últimos casos destes días estános levantando aquilo que supuso no seu momento a Gürtel, non? Estamos a falar de o mesmo caso Pujol, non? Que falan de tramas organizadas para o financiamento dos partidos. Todos os partidos, o comentábamos agora mesmo na mesa, tiveron oportunidades con maiorías absolutas e incluso absolutísimas, ambos os dos partidos principais, PP e PSOE, e todos prometían que cando chegaran ao poder iban a facer uns cambios estruturais suficientes como para garantizar a transparencia dos partidos políticos, ese é algo que se di sempre, non? Mellorar a participación cidadana, aumentar esa participación cidadana, e despois incluso se xa hai champán e alegría e a cousa vai así un poquinho arriba e sabes con anticipación suficiente que vas ganar esa maioría absoluta, ata lle guiñas un ollo aos países ao País Vasco e a Cataluña, sobre todo, non? E lle dixe aquelo de que tamén vas a intentar facer unha reforma da Constitución para cambiar o sistema de financiamento, que no fondo é o que preocupa basicamente, cambiando as estruturas un pouco autonómicas, dalle a posibilidade de que eles teñan máis capacidade de gasto propio. Bueno, ese é o guión, non? Que sempre se cumpre, non? Hasta aí sempre, pero pois, que pasa? Pero ves un poquinho que hubo unha transición, ademais, últimamente na segunda cadena, non sei se incluso por alguna estrategia política ou algo así, porque isto nunca se pode pensar que a programación se fai especialmente nas televisións públicas dun xeito gratuito, senón que normalmente obedece a algo. Vemos moito nodo, moita historia, moita reflexión sobre como foron esos comezos da democracia, e a verdade é que cando escoitas falar, mesmo pois agora co cambio do rei, que para botar algúns documentais, e había, digamos que unha intención da clase política a respecto do país, que era o cambio unhas estruturas da ditadura cara a unhas estruturas da democracia, que había que adaptar, había un modelo, eso sí, fácil de imitar, que era o do resto de democracias europeas do noso entorno, etc. Había que adaptarse aí e hacia aí tiramos ben, tiramos exemplarmente, polo que se ve, quedaron cousas no camiño, evidentemente, primeiro pola propia condición de España non íbamos a sacar todo o dedillo, deixaríamoslo incluso ainda que só foro para manter esa condición que non pensara
eran que fóramos alemáns, pero si é certo que, ademais dese tipo de cuestións que nos quedaron, como por exemplo facer unha boa estruturación do país, etcétera, etcétera, sí que se quedou algo aí atrampallado, e é que non fomos capaces de ser transparentes. A transparencia foi o que máis fallou, é porque viñamos dun réxime onde era todo tremendamente escuro e empresarios, políticos, sindicatos, todas esas estruturas pensaron que a cidadanía non sería capaz de recibir, de empatizar con eles, en que tiñan que facer gasto para sobrevivir, que tiñan que de algún xeito dotarse económicamente para as súas estruturas. E iso quedou todo aí. É dicir, o gran problema de todo isto, a pesar de que salten delincuentes que, como estamos vendo agora, o que se levaban quentiño para a casa, realmente esos que se levaron quentiño para a casa foi aproveitando estruturas que viñan do que presuntamente era financiamentos de partidos. É dicir, por falta de transparencia desde o inicio, en que os partidos e a democracia, o teño dito aquí moitas veces, pero costa diñeiro, costa diñeiro. Entón, eu creo que ese é o terceiro paso que hai que dar un novo cambio. A xente xa exixe de feito esa transparencia, e o que creo que nos quedamos así, a maioría dos mortales que andamos un poquinho neste negocio, é que non hai unha reacción dos partidos políticos tradicionais aceitada á demanda da cidadanía. No, pero vamos a ver. E iso é o principal, eso tamén é terrible. Acordádamos a semana pasada. Ninguén dimite. Como un partido pode ser? Como pode ser que un partido diga Dolores de Cospedal? Que pasa? Si mañá lle cae unha maceta na cabeza, que Dios non o queira, a Dolores de Cospedal, o Partido Popular pecha as portas. Non hai ninguén que a poda sustituir. Pero de que estamos falando? Estamos falando de xente que quere seguir no machito, pero desde un proxecto persoal. Non desde un proxecto de partido. O partido vai seguir igual, sempre pode haber unha persoa que ten que subir a escaleira cando ti caes, se caes desde ese peldaño superior. É un espectáculo, desde o meu punto de vista, lamentable. Moi lamentable, moi lamentable. Se está vendo, ademais, as miserias da condición humana de cada un dos que está aí, non? Están pelexando con eso, e Tomás zumbándose, zurrándose, tirándose a cabeza os escándalos, están pelexando os dous. Digo os dous mayoritarios, pero no fondo hai outros partidos que forman parte do que chaman a casta, os novos redentores que veñen aí, non? Están pelexando por ocupar decía o Alvin Toffler en La Tercera Ola, fai moitos anos, fai 30 anos. Están pelexándose por ocupar as illas de cubierta dun Titanic que se está fundindo, pero estáse fundindo diante deles, e non se enteran de nada. E que, de verdad, eu escoitándoos falar hoxe, a uns e a outros, e que, bueno, esta xente vive en outro mundo, en outra onda, pensa que non vai a pasar nada, e a xente está realmente indignada. É o que teñen que, os ciudadanos, temos que acostumbrarnos a que a maioría absolutas, seguramente as novas xeneracións veranas, pero nós seguramente non as volveremos a ver, e temos que acostumbrarnos a gobernos de coalición. O que non está acostumbrada esta xente, no goberno central nunca houve gobernos de coalición, houve pactos puntuais, nada máis, non? Pero, repito, mira, hai unha viñeta que non me resisto a lela, de Forges, recientemente publicada, Acuerdo PP-PSOE contra la corrupción, 2 puntos. Incorporar al Código Penal de forma explícita la financiación ilegal de los partidos políticos. E dillo personaje. Ahora ya solo falta una Secretaría de Estado de a buenas horas mangas verdes. O 2. Claro, a estas alturas, non? Habrá un tempo, todo o tempo do mundo para facelo. Chelo, un pouco na mesma liña, non? Tamén... Sí, o sea, penso mesmo, o sea, hai que facer moitas cousas, é dicir, reforzar a xusticia, que isto non sexa tan lento. Dime. Non digo que iba a sacar medidas que poñía hoxe en riba da mesa Izquierda Unida, non? Que sacaba 45 medidas para acabar con todo isto, por exemplo, facendo que non prescriban eses delictos, que eu non sei se vos parece ben ou non. Eu unha sola. Que o propio partido, os propios partidos exerzan unha labor de control da xente que está no seu partido, nos cargos que teñen no partido. Aínda que gañe eleccións, sen ningún problema. Claro, aínda que teña, e a mínima, habendo tanta xente honrada, honesta, eu non digo que todos os políticos non sexan honrados nin honestos, hai algúns que son, non? Eu penso que a Pero maioría. tanta xente limpia por aí, tanta xente sin imputar, por que van a ter que coller imputados? Ou a manter imputados
Tendo en conta que ser imputado non implica, non quere dicir ser culpable. Claro, o tema é que tes que presumir a inocencia, o sea, a presunción de inocencia está por encima de todo, pero si te están investigando, o que tes que facer é apartalo. Eu creo que o primeiro servicio que tes que prestar ao teu partido é que tes que prestar ao teu municipio, ao teu país, na área na que te presentes, é si cai sobre ti unha dúbida, unha sospeita, e non estás aí como proxecto vital único e personal de futuro, sino que estás por un proxecto colectivo, é dar o relevo. Dar o relevo. Ninguén é imprescindible. E é máis, iso é que despois, se volvo co estigma de ter sido imputado e van a volver a falar de min. Non. Os ciudadanos somos tan estúpidos nin tan imbéciles, Se non fixeches nada, eras bo alcalde ou eras bo na oposición, ou eras bo conselleiro, presidente, ou o que sea, volveremos a querer que esteas no poder. Ten menos repercusión mediática cando hai casos sobre todo, xa non a nivel político, pero xa a nivel de funcionarios que foron detidos, acusados, ou imputados máis que acusados. E no momento en que se levantan esas acusacións contra eles, desde logo os medios de comunicación non o recollen na mesma medida que o recolleron. Por eso, faño un favor ao partido, e faño un favor á cidadanía. Entón, si continúan, a quen lle están facendo o favor? É dicir, en moitos casos hai aforamentos que lles benefician. Pero hai quen pensa en outros como... casos dá a impresión de que a única maneira de que o toman como algo personal entre os xuíces, non? E ti como representante dun partido, dunha institución, non? Bueno, pois, oye, iso non pode ser porque hai outro tema, consentimos con moitas cousas e moi importantes. Hai outro tema que é a opacidade dos propios partidos políticos. Non se coñece ningún caso de corrupto ou presunto corrupto que fora denunciado polo propio partido ou apartado polo propio partido. Ainda agora, bueno, algún hasta quería desde a cárcel o presidente da Diputación de León non quería dimitir, non quixo dimitir, iban a plantexarlle unha moción de censura, non? É dicir, a opacidade dos partidos políticos que ocultan todo, que se agachan uns aos outros. Se non fora polos medios de comunicación, aquí que estamos nunha casa mediática, o grupo El Correo Gallego, se non fora polos medios de comunicación, a sociedade estaba perdida. Gracias aos medios de comunicación que nos contan todos os días que é o que está ocorrendo no país. E algúns deles en primicia, investigando, facendo labor de investigación. O de Cataluña é altamente exponencial desa opacidade. Convergencia e Unión, que está emperrada en acadar a independencia, e son unha panda de presuntos corruptos. A nivel de altos cargos, vamos, aí están os Oriol, os Pujol, os Pañarols, en fin, este é un auténtico desastre, non? Como a xente pode confiar nestos que nos... en maus de quen estamos? E entón a xente volve aos ollos cara aos redentores, non? Que creo que eras tío que os definías así, de Podemos, non? E aí están posicionándose moi ben nas enquisas. Chelo, non sei como interpretas ti eses, bueno, son o froito da indignación, evidentemente, da xente, non? Outra cousa é un proxecto para gobernar. Non, eu penso que teñen unha estrategia de comunicación espléndida. Pero, claro. Ti que sabes diso, Javier tamén, Pepe tamén, os tres, neste caso, sabedes desas cuestións. Claro, non sei se sei tanto, pero sí que teñen unha boa estrategia de comunicación un pouco... creo que o comentaba antes, é dicir, eles colocan un espello e reflexan nese espello o que a sociedade sinte nestes momentos, non? Entón, bueno, reproducen os sentimentos que nestes momentos ten a sociedade que está, pois, indignada e desolada, sobre todo nun país que está saindo dunha crisis terrible. Entón, todo isto, bueno, eles o saben, pois, explotar, por decirlo así, e logo, bueno, utilizan moi ben a lenguaxe, o tema da casta, o tema... o teñen, eu penso que sobre todo é unha estrategia de comunicación maravillosa, pero eu non carismático, non? Claro, pero eu non vexo detrás de todo eso logo propostas alternativas que den solucións, é dicir, sencillamente o que reflexa o que a sociedade sinte, pero que solucións aportan todavía, eu desde logo non as coñezo. Non, é que non as teñen, porque vamos a ver os resultados da enquisa esta que estamos comentando, é un resultado do cabreo espontáneo e momentáneo
da xente que lle preguntaron. En todo caso, ver ti, por exemplo, o vela ti, sorprendeuche que estivera ese 26% de votos, 1,5 punto máis que o PSOE, 7 puntos máis que o Partido Popular. Non me sorprendeu dadas as circunstancias na que se produxo. E o momento no que se produciu, foi claro. a semana pasada, en plena efervescencia do caso Púnica, que se chama. Non me sorprendeu en absoluto en ese sentido. Tampouco me sorprendeu, ao contrario, chamoume poderosamente a atención que esa mesma xente que se decantou por Podemos, en gran maioría non, pero máis do 50%, máis da mitade, di que as súas propostas non son creíbles, nin son realizables, nin son válidas para o país. Eu creo que esta é a cuestión, non? E realmente as propostas que eles teñen é populismo puro e vulgar. E non hai absolutamente nada real nin solvente para sacar a este país adiante. Se algún día chegan ao poder, pobre de España, pobre do país, porque acabaríamos sendo unha democracia popular bolivariana e empezarían os capitales Eu, sin embargo, non estou de acordo con eso. A ver. Non estou con esa tese, e vou dicir por qué, mira. Eu creo que, primeiro, porque o Occidente non o permitiría, é dicir, vivimos onde vivimos, hai cousas que sí, vamos xogar así a tal, bien, non? Podemos ter un Berlusconi, podemos ter un Putin, podemos ter tal, pero bueno, todo aquilo con F-18A resolva perfectamente tirando 2 disparos, é dicir, estamos onde estamos situados, hasta aí non se chega. Claro, por eso, quero dicir que non, o sea, eles non van facer unha república Se actúa bolivariana antes, entón. na súa vida, claro, exacto, hará, o sea, vía Estados Unidos, nos quita 2 empresas, empezamos a temblar de medo, e decimos ya a Pablo Iglesias, mira, vuelvo usted cuando quiera, pero en este momento non podemos atenderle. Está moi ben en Bruxelas, non? Claro. Pero, Javier, Pero mira, deixademe o mal está feito. Sí, Desde o mal está feito. o momento en que les lanzan, outro día, se o vistes a na entrevista con, un segundo solo, na entrevista con Éboli, dixo que as empresas que non pasaran polo aro, expropialas. Como Chávez en Venezuela, eso que está aí, expropiase. E con isto, vaise producir, bueno, se houbera realmente a amenaza real de que chegaran ao poder, produciríase unha fuga de empresas. Un pouco de recordo, Sí, porque eu creo que a veces, a mí a figura de Pablo Iglesias recórdame outros momentos, é dicir, eu vivín unha época, pillome moi novo todavía, pero a verdade é que vivina con moita intensidade esa época da transición e bueno, o que se decía, sobre todo de Alfonso Guerra, pero tamén de Felipe González, que eran pixi-dixi, polibuano, polimalo, etcétera, etcétera, non? Daquela apelábase á revolución dos descamisaos, que era unha cousa moi de Alfonso Guerra, a implantación dunha clase media que estaba soballada, que non sei que, os obreros tiñan que ter a oportunidade de ter o mismo que a clase que tivera beneficiado o franquismo, pan, trabajo, libertad, o sea, tamén había soflamas e proclamas moi importantes antes da consecución da gran maioría electoral que tivera o Partido Socialista. Decíase do Partido Socialista o mismo que se está dicindo agora de Podemos, o sea, esos son os comunistas que están impulsados por el PSD alemán que los está llenando de dinero, por el no sé qué, veñen aquí a implantar o socialismo, van a nacionalizar a banca, alguna nacionalización que outra fixeron, nin a mitad das que despois expropiaron, o sea, das que despois externalizaron, non? O sea que, ao fin e ao cabo, o propio partido tivo que xirar cara ao mundo no que está, a decir, gobernar tamén che dá certa tranquilidade. Cando fui de andar, o momento de andar, a frase era paro, despilfarro, corrupción, a necesidade dun crecimiento económico, da estabilidade económica que iba a traer, a necesidade de baixar os impostos, que daquela estábamos asfixiados por un socialismo que recalcitrante que nos asfixiaban impostos e nos daba o que queríamos, etcétera, etcétera, que todo o mundo tivo ese momento. E tamén se decía de anar, vuelve, ¿no?, el nieto del franquista, no sé qué, no sé cuánto, bueno, veñe la derechona, etcétera, etcétera, o Doberman, acordadevos, o sea, sempre hai este momento. Es decir, agora nace algo novo, e claro, a indignidade, salen os indignados, sale a casta, salen os círculos cidadáns, sale outro xeito de facer política máis adaptado aos tempos en que corren en este momento, igual que se adaptara moi ben, por exemplo, o Partido Socialista ao medio televisivo e á radio no ano 82, non? Pero ti recorda, Javier. E oye, pois a mellor non son tan, que a mellor non teñen nin rabo, nin cornos, quero dicir. Primeiro teñen todo o direito a presentarse. Pouco gusto a hora de vestir, a mellor. Primeiro, teñen todo o direito a presentarse democráticamente, teñen todo o direito a presentarse co programa que queiran, non? O que pasa é que ti recordabas un pouco a historia do Partido Socialista. Mira, Felipe González,
antes de acceder ao poder, renunciou ao marxismo como plan programático para a súa acción de goberno. Recordas que estuvo 6 meses sin secretario xeral do partido porque él renunciou e dixo, muchachos, compañeros, pensadio e volvemos a vernos. E efectivamente renunciaron todos ao marxismo. Segundo, detrás das proclamas e das soflamas daquela época que viñan de todas partes, pan, libertad, non sei, porque viñamos dunha ditadura, pero detrás desas proclamas, incluso ditas por socialistas, puño en alto, había personas dunha categoría de Felipe González, Afonso Guerra, Solanda, Peces Barba, Soletura, non recordo ahora máis, pero unha nómina amplísima de persoeiros dunha talla intelectual contrastada e profesional contrastada, que non viñan de nada, non? E detrás desta xente, eu non percibo que este máis que Jiménez Villarejo. Que son os políticos de laboratorio que desde un despacho do mismo laboratorio onde estaba Soletura, coño. Era unha universidade. Bueno. É que parece que a universidade de antes, claro, evidentemente, a universidade de antes iban menos, pero, claro, aqueles que destacaban parece que destacaban máis, socialmente era máis importante tamén. Pero, home, eu creo que tampouco é como para desdeñalos desa maneira. E despois, eu non quero, o mellor estou me pasando. No, despois Chelo, e puxemos a Cataluña rapidamente. Si lees o que sabemos do seu programa é un salario e unha pensión digna, isto firmo calquera, firmo eu. Vivienda para todos, tamén o firmo calquera. Pero como se, oiga, con que recursos vai usted a conseguir eso? Sí, non é capaz ni de concretar canto ficharíades. Salario digno, oiga, si usted obliga ás empresas ahora mismo en Citroën tristemente hai un problema tremendo. O discurso de Aznar era tremendamente suave, tremendamente fino e tremendamente de pedir o que a xente quería. É dicir, ese cambio que se produce aí foi porque por esgotamento do anterior sistema, e aí sí que se notan uns parecidos importantes co discurso. É dicir, non había tampouco un programa, todo o mundo decía, este programa, non? E en cuanto comporarces, precisamente, en canto se facía máis eficiente... Crees que se apañarían ben para facelo, non? Eu creo que sí, creo que sí. O programa, Javier, non coñezo o programa, o único que coñezo deles son unhas mensaxes totalmente negativas, o sea, que penso que van a repercutir no tema electoral, é dicir, o sea, cando ti lanzas mensaxes negativas o que levas a xente ou a pasar de todo, non ir ás urnas, pouco máis, pero logo non hai alternativas, o sea, vale, o negativo xa o coñezo. Ahora, que faría usted? Eu creo que o gran éxito de Podemos, aparte de que está facendo un servicio ao país, se espabilan os partidos tradicionais, non? Pero o gran éxito deles baséase, fundamentase no que rechazan a casta, que realmente é deleznable en moitos aspectos, aínda que sexan os que nos están gobernando. En iso é o que, digamos, amalgama e xunta a xente en torno a eles. Mais polo que rechaza que polo que propón. O que propón realmente a mesma xente na enquisa esta do país, a ver que sale no CIS esta semana, na enquisa do país decía que non eran propostas realistas nin viables. Bueno, de todas formas, en Podemos tamén haberá casta, non? Que haberá un secretario xeral e haberá unha estrutura, non? Pois, ao final, acabará sendo un partido, como os demais partidos. Pablo Iglesias xa ten guardaespaldas. Bueno, pareceme lógico, a mí me pareceme lógico que o teña, non? Pero, efectivamente... Forma parte da casta. Efectivamente, foi noticia, non? Debo titular, non? No xornal. É que eu non creo que Pablo Iglesias, se queres que sea sincero, eu non creo que Pablo Iglesias necesite guardaespaldas. E se un día leva unha lavazadiña, ben lla pode sacar do corpo calquer compañeiro del partido que ande por ali. E digo, desde o coñecemento, creo que teño de facer unha que outra campaña electoral, aínda que sexa modestamente, a nivel autonómico, a nivel... Ter vivido moitas cousas, non? Pero desde momentos, ademais, económicamente precarios, entonces, sin moito diñeiro, como se asumen as cousas cando non hai cartos, pois, oye, hai maneiras de facelo sin ter que sacar así de peito ahora un guardaespaldas ou unha figura así, que me parece que, bueno, pois eso... Polo Ministerio do Interior,
Pois mal feito. Sí, Mal feito, pues, bueno, mal feito non, mellor estratégicamente polo Ministerio do Interior, é mal pouco mirado por parte deles, non Bienvenidos dase a la conta, casa. claro. Temos 3 minutos para falar telegráficamente de Había un alcalde Cataluña. que conoce moi ben, que enseguida o primeiro que facía era poñerlle coche oficial e secretarios a oposición, e que lleva moi ben a cidade herculina. Claro. Non era listo nin nada, ese alcalde do que falas. Bueno, é amigo desta casa tamén. Bueno, en fin, 3 minutos para falar de Cataluña. Haberá urnas ou non o domingo 9 de novembro que falábamos xa dende hai meses, 9 de novembro? Pois xa está aí, non? Quedan uns días de nada, non? Estamos á espera de ver que di o Constitucional e tamén presentaba demanda o goberno catalán dicindo que, bueno, que o goberno central se equivoca, non? O pensar que isto é a continuidade dese referendo suspendido. Esta é unha consulta certamente descafeinada, pero veremos que di a xustiza e veremos que pasa. Rapidamente, vos que pensades que pode pasar? Chelo, a ver. Pois non sei o que pode pasar, é dicir, primeiro é un falso proceso participativo non? Onde te podes apuntar a participar, me parece que con nome falso, con a dirección que che apetezca e tal, e o que penso é que, bueno, mas aquí se presenta como que foi capaz de burlar o Estado, non? O sea, salga o que salga, haxa ou non haxa consulta, o sea, mas hai xoga un xogo, é dicir, se hai consulta ganou, se non hai xogará o victimismo de sempre, nos machacan as liberdades e non sei que. E pase o que pase, sairá beneficiada a Esquerra Republicana, non? Sí. Esquerra Republicana están ofendando feito, están dando tan quente como a Pablo Iglesias, é dicir, creo que unha formación que nunca aspirou a tanto como que ten, e que, bueno, pues eu creo que quien está reaccionando aí con un pouquiño de sentido común quizás sea a propia Converxencia Democrática, non? Intentando salvagardar esa non petición da separación de España, non? Pero Unión, queres dicir? Unión, perdón, dicen Convergencia, efectivamente, tengo que decir Unión, que eu creo que son os que están a xogar un pouquiño esa posición un pouquiño máis templada. De todas formas, hai un problema serio social aí que nos está atallando. A min importame pouco se votan ou non o día das urnas, pero o día seguinte sí que me preocupa, porque cada vez vexo que hai unha fisura social dun lado e outro do Ebro, onde sea, bueno, por onde corte, non? E iso é difícil de curar despois, Claro. Iso é moi difícil de curar. A ver, Pepe. Que levan moito tempo intentando crear un Estado nacional catalán fundamentado, entre outros principios que manexan eles, e manexanos moi ben, no odio a España, non? A todo o que son español, España nos roba, manipulando a historia e manipulando os acontecimentos. Entonces, claro, todo isto crea unha serie de cicatrices que fan moi difícil a convivencia. Eu vexo realmente que existe un problema severo e hoxe por hoxe non lle encontro solución. Voten o domingo ou non voten, non sei se votarán ou non. Hai xuristas que din que é o dereito ao pazaleo deixalos que voten, e hai outros xuristas que din que hai un fraude de lei e vamos a que o Tribunal Constitucional interveña. Fagan o que fagan ao día seguinte, sigo o problema. E temos un problema severo que eu creo que non ten solución, ni siquiera ca conllevancia que dicía don José Ortega. O que si pode ter, si se sentan nunha mesa e prescinden das súas visceralidades, e algún arreglo para unha xeneración máis. Pero o problema catalán, a medio plazo, eu creo que se van. Dito en Román Paladino. A ver, Chelo, que pechas ti, que deixámolo? No, eu penso que o goberno non podía facer outra cousa que a que fixo, o sea, salvaguardar o dereito e o respeto polo principio democrático, pero me parece de difícil solución, porque, como decía Pepe, le van alimentando isto desde fai moitos anos. O sea, cos temas de financiación autonómica, sempre son eles os que contribuyen ao resto de España, na mater o resto de España nos roba, porque nosotros contribuimos máis de los que recibimos, cando eso tampouco é certo, os territorios non contribúen. Un dos eslóganes, un segundo, un dos eslóganes manexados ardorosamente por Jordi Pujol durante o seu mandato, o seu longo mandato, era agora paciencia, despois independencia. E hacia ese objetivo planificaron todas as accións de Cataluña. Pois aínda que queiras falar de Jordi Pujol, algo máis que habería de que falar, non temos tempo, así que deixámoslo aquí, grazas aos tres, a Javier, a
a Chelo e a Pepe. Chelo, espero que te sentirás ben no cómoda, programa gracias, e que repitas, por suposto. Así que nada, espero verte axiña e a vos tamén, xa sabedes que conto sempre con vos. Bueno, a todos gracias por seguirnos un día máis sobre esta cuestión, todas estas que fomos falando hoxe, tocarános volver mañá seguramente e a ver con que novedades nos topamos e como veñen tamén os datos do paro. Grazas por seguirnos mañá á mesma hora e ata entón, sexan felices e que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.